O que estamos hoxe aquí é no da Divulgaciencia e estes son unhas xornadas que se van a celebrar dende hoxe ata o día 5 de maio. Se van a celebrar xornadas, se van a celebrar obradoiros, se van a celebrar roteiros científicos e ao final se fará unha exposición de todos os proxectos pois precisamente o día 5 de maio en Talo Río, con todo o que se aporte durante todas estas xornadas. Que importante, verdad, é a ciencia, a tecnoloxía e a investigación tamén nas nosas vidas, non? Estámolo a ver agora mesmo, non? Que sería de nós neste momento se a ciencia e a investigación non estuveran, verdad, a orden do día e traballaran tanto por os nosos problemas. Detrás de calquera actuación na nosa vida, pois sempre existe. Cando estamos xogando os videoxogos, detrás deso hai un traballo importantísimo de investigación, hai un traballo científico, hai un traballo importante. Calquer cousa as que fagamos habitualmente, detrás deso sempre hai un traballo importante, sobre todo de ciencia e tecnoloxía e de investigación. Por iso digo que na nosa vida son tan importantes estas materias. Hoxe comeza, como ben dicía Agustín, pois ese punto de partida que xa levamos anos traballando nos centros e no instituto do noso concello e que a partir de aí, pois miredes que isto da ciencia é sobre todo recalcar o papel da muller neste ámbito. E a partir de aquí, pois xa sabedes que temos roteiros, traballos nos centros e remataremos o día 5 de maio, como ben dixo el, coa Feira da Ciencia. Encantados de ver os vosos proxectos, os vosos experimentos, os vosos puntos de vista, observacións que vamos compartir ao longo de todos estes meses, todos e todas xuntos.